tardes. Bueno, hoxe vamos a celebrar a cuarta sesión de Mesas Coloquio que a directiva do Estadrense fai ao largo deste curso, este ano centenario. Hoxe vamos a recibir a xogadores de distintas épocas, como sempre. Vamos a presentar en primer lugar a David. Direi algunha semblanza sobre eles, así como vamos a presentar. David foi xogador do Estadrense, é un veciño de Cuntis, agora está no Racing de Ferrol. Bueno, que vou a destacar de David si está xogando no Racing? Pois pouco hai que decir de ti, simplemente que sempre foi un xogador potente, zurdo nato, velocista, porque ti empezaste algo de extremo, de cabeza xa non se pode decir nada, pero unha persona que é titular no Racing de Ferrol, pois dirías que ten que ser moi bo xogador, non? Un xogador completo. De Javichu, pois decir que eu conocino antes, pero seguino desde a segunda época que veo a xogar aquí a Estrada, que xogaches aquí. A palabra que definiría eu de Javichu sería polivalente. Ele é centrocampista, pero puxeron de lateral, puxeron de central, puxeron de delantero, o sea, quedaríame con eso. De Iago, vou a presentar un compañeiro meu, xogou nos anos 70 no Estadrense, era tamén lateral izquierdo, e sobre todo de él, pois as aventuras que facía pola banda para chegar arriba. E logo que quedaríame que mellor persona que xoga de venda. De Pena, pois non sei se entrenei algo, xogamos en veteranos, pero un espacio de tempo entre Garea, que entrenaba Garea, eu coñi un equipo, e non recordo ben se estabas ti, pero outro zurdo nato, é moi valiente, iba ben de cabeza, ten xogado de central, e pouco máis que dicir, sí, gustábame moito os cambios de xogo que facía, tiña moi boa forza nesa perna izquierda. E de Gama, pues te conozco hace poquito ya llegó para definirte. Me quedaría contigo como el segundo Santillana, un jugador de área. Yo no te veo correr hacia las bandas, te veo más estar con la caña puesta y luego bien en todo, fortaleza, físico, buscas el espacio. Me gusta de ti, me gusta de todo. Bastante completo como delantero. Te lo digo porque fui delantero. Y una vez dicho esto, pues cambio al gallego y comentar que gustaría hacer unha pregunta xeral para todos e entrar nun pequeno coloquio, aunque vos dixen máis ou menos de que íbamos a falar a todos, non? Pois gustaría empezar que vamos a falar da violencia. Que pasa ca violencia no fútbol? É un tema moi complicado, seguramente tendríamos para varias sesións, pero vamos a dar un repaso o que significa ser violento dentro e fora da cancha. Gustaríame empezar por presentar este tema dicindo unha frase de un famoso americano estadounidense que foi escritor e máis foi poeta, que decía: la violencia es el último recurso del incompetente. Chámase Isaac Asimov. Eu quedome con esta frase porque sempre me enamorou, non? É o último recurso do incompetente. É dicir, que chegamos á violencia cando xa non podemos facer outra cousa máis, non? Pois todo o que pode suceder despois, creo que está a palabra desesperado, e logo cando estás desesperado xa chegas á violencia. Estou de acordo con este home. Penso que unha educación correcta e respetuosa con todos os demais levaríanos a non facer ningún acto agresivo nin violento. Eu quedome con eso. Se unha persona aprende, se conoce a sí misma e a autoestima é alta, esa persona non cae nun grupo agresivo nin violento. Eu creo que así. Bueno, por lo menos penso eso. Se ti tes unha autoestima baixa e che colle un grupo de, sabedes, deses xente violenta en fútbol, enseguida te metes por ese motivo.
Por dito isto, pois agora gustaría darlle a palabra a David, que vai vos a falar de as causas que interveñen para que teñamos violencia. Despois falará Javichu, que dirá os factores de por qué chegamos a esa violencia. E a partir de aquí, pois, vamos a buscar solucións a esa violencia. Vamos a falar os tres, vale? Entón, David. Sí, a ver, como comentabas ahora, ao final eu penso que a violencia xa é o último paso despois da propia desesperación que sufren as persoas. Eu penso que vir ao fútbol para moitos ao final é o psicólogo da semana, non? Como que pues, igual te estás coibindo toda a semana guardando esa ira e chegas aquí e ao final descargas ao final a violencia estamos a mellor pensamos na física, pero tamén pode ser a verbal, que é a que máis se ve nos campos de fútbol. Sí. Ao final é un deporte, é paixonal, hai un rival, ás veces a xente en vez de vir a disfrutar mellor do que é do fin de semana, pois sí que é certo que ve un contrincante e simplemente se centra en molestar ao rival en vez de disfrutar do seu equipo, animar ao seu equipo. En ese sentido, bueno, despois tamén hai outros factores como o árbitro, que tamén sirve un pouco de blanco de tiro para todo, a nada que nos modifica un pouco o criterio xa a xente está... Penso que se ven aquí un pouco xa eso, ca ira da semana, irascible, e ves un pouco a descargar, sí. En ese sentido. Sí, estou de acordo contigo, eu creo que todos estamos un poquinho de acordo. Hai xente que ao mellor pasa a semana mal, ten problemas, e ao mellor non descargar aquí o que te necesita, non? Eu penso que sí, sí. Claro, o deporte, o fútbol ao final é paixón, é o que move tamén o deporte, tanta xente ven aos campos de fútbol e se move tanto e hai tanto negocio, ao final é porque é algo que remove algo máis dentro que o simplemente racional. Entón, eu penso que por aí que moi ben, que pode despertar. De Javichu, falamos un pouco de que factores influyen na violencia. Bueno, perdón, dentro de todo isto, como ben di David, o fútbol é paixón, e creo que ten moito que ver tanto a violencia verbal como a violencia de maneira máis agresiva, ten moito que ver que creo que os espectadores do fútbol e de outros deportes, non? Pero neste caso do fútbol, como que se sinten arroupados dentro dun grupo. Sí. Esa mesma violencia verbal ou agresiva fora por sí solos na calle con esa mesma persona non ocorrería, pero aquí é como que a xente se sente protexida. Creo que se corrixeu en gran medida dentro do fútbol. Eu creo que antes había moita máis violencia, moita máis agresividade dentro dos campos de fútbol, dentro das gradas. Creo que se corrixeu. Agora creo que, se non teño mal entendido, hasta un árbitro ten a potestad de poder parar un partido, suspender o partido porque haxa bueno, pois, situacións nas que insulta a xente ou ben a contrario souben o árbitro. Nese sentido creo que se mellorou moito. Temas de racismo que agora vimos en outros sitios, creo que se mellorou moito neso. Eu para nada penso que a sociedade sea racista aquí, neste caso aquí en Galicia, pero sí que hai casos aislados que, bueno, pois que non poden existir de ninguna maneira. Despois están os grupos de animación, que algúns son de animación, pero outros son grupos que se dedican bueno, pois a entorpecer, a montar follóns, incluso con outras aficións. Bueno, creo que mellor nos iría, pois, se nos dedicásemos, como ben di David, a animar os nosos, a preocuparnos de que os nosos teñan o noso alento e non meternos co rival, ainda que, bueno, eu creo que todo eso ben conducido pois levaría a que houvese menos violencia. Creo que, bueno, pois eso, creo que radica un pouco en que a xente arroupada por outra como que se sinte máis valente. Máis valente, sí. É o que falaba da autoestima, ¿no? Un pouco así. Bueno, a verdade é que melloramos en ese sentido, porque eu recordo antiguamente cando xogábamos, pois tiña problemas un árbitro, metíase na caseta e había que esperar pola Guardia Civil a que viñeran a buscarlo. Eso non ocurre agora, non? O linier pasaba pola banda e tiña o paraguas e daba por igual. O sea, pues, melloramos moitísimo nese aspecto, non? Bueno, a Chago, pois, voulle preguntar, vamos a buscar unha solución para isto, non? Que se pode facer para
sacar a violencia das gradas e da xente. Eu non estou moi no fútbol actual porque non o sigo, pero penso que unha das cousas que se pode facer é controlar as emocións, controlar a xente, Sí, e facilitar a labor do árbitro, os mismos directivos, os entrenadores, a mesma xente do público. Non sei, penso que será eso que son as sí, o tema das emocións emocións, sí. é algo terrible, claro, porque chegamos a un campo de unha maneira e Paso ao fútbol, o fútbol é un espectáculo. Limítate a ir ao fútbol e ver un espectáculo. Porque ti vas a un cine, ves a unha obra de teatro, non te alteras, non te cabreas, respetas todos. E o fútbol é un espectáculo. Claro que sí que intervén os grupos que dicía aí o compañeiro, os grupos que veñen exaltados, e moitos deles queren copiar dos hooligans ingleses que veñen en grupos que se respetan, non respetan nada. Pero bueno, non sei máis, non sei que dicir máis, pero bueno, hai que respetar. vale, dentro de eso quería che informar de unha cousa porque, claro, ti foches entrenador tamén, Un pouco. bueno, Manuti tamén está entrenando, eu entrenei. Estou-me acordando de que a axuda dos entrenadores é fundamental tamén, Moi fundamental, non? moi fundamental, Porque estou-me acordando de Bilardo, precisamente, claro. lo de Písalo, Un entrenador que en lugar de animar os jugadores, os excitaba, os animaba, porque cando entrenábamos se veía unha xogada que tuvera pola banda un compañeiro que foi a axudar a outro xogador, unha falta, e o Bilardo foi a correr así, písalo, que me estudio, písalo. Eso non non é un exemplo. é certo. Eso é quitarlo do campo. Nin o de Bilardo, nin de algúns Nin outras cousas. chámese Mourinho, chámese que non favorecen nada. Bueno, pois, quinto contigo, digo ya pena, vamos a aumentar un pouco eso. Como frenar a violencia nos estadios? Seguimos con a mesma pregunta. Nada, frenar a violencia, penso que primeiro hai que todo o mundo reconocer que exista a violencia, é o primeiro paso que ten que dar a xente, e despois eu penso que o fundamental sobre todo é a educación. Aquí estamos falando de violencia xa nos terrores de xogo, pero bueno, desde pequenos hai outros tipos de violencia, non, que se poden desarrollar nos vestuarios, como son a exclusión social, o acoso, o menosprecio de outros compañeiros, ou discriminación por raza e Sí. por religión. Entonces, bueno, penso que é un punto importante, non, aí desde que xa os nenos son pequenos, pois educalos ben para que despois, pois, cando sexan maiores, pois xa non haxe ese tipo tamén de violencia. E, bueno, canto a violencia ao terreno de xogo, pois, bueno, agora hai multitude de tecnoloxías, entonces, bueno, pois, mismamente as cámaras nos campos de fútbol, pois xa queda registrada a violencia, e, bueno, tamén, pois, as sancións que sean exemplares, non? Exactamente. Para que non se volvan a repetir. Muy ben. Por último, vamos junto a nuestro delantero centro y decirle que la violencia también existe dentro del terreno de juego. Sí, ¿Y qué podemos hacer para sacarla, Fillo? que siempre hay que tener respeto al rival, que pueden llevar otro color de camiseta o de ser de otro equipo, pero que no dejan de ser compañeros nuestros. Y lo principal es tener respeto, tratarlos como nos gustaría que nos tratara, Sí. y erradicar la violencia como sea, por mediación de los árbitros. Bien. Sí, que sea justo el árbitro, por lo menos, ¿no? Ahí te puedo decir algún ejemplo, que imagínate una jugada y el árbitro, es una jugada violenta, donde alguien te puede romper la pierna con la entrada que hizo. Si el árbitro ve que un compañero tuyo coge el balón y deja seguir la jugada, a ese tío le va a perdonar la tarjeta, sabe Dios cómo quedó, ¿sabes? O sea, tiene que ser justo. Sí. Es muy violenta, yo creo que hay que parar. Por mucho que alguien coja el balón. Hay que parar y sancionarlo. Exacto. No, si no es violenta, no. Ahí
otra clase de jugada no, pero yo creo que la violencia hay que erradicarla. Y los árbitros están para eso, ¿no? Me gustó mucho un detalle tuyo el domingo contra el Villalbés, que hablando de este tema, pues hubo una entrada tuya con un chaval y, bueno, el chaval no se lesionó ni le pasó nada, se podía levantar, pero fuiste tú, le diste la mano, lo levantaste. Sí. Pues, ejemplo ahora, ¿no? Bien, vamos a preguntarle aquí a David. Claro, eu sei que xogaches no Cuntis, na Seca, por decir, no Portonovo, no Estradense, no Céltiga, e se sigo, pois, Valencia, Pontevedra, Valencia, Numancia, etc. O currículum xo dice todo, non? Pero quería preguntarche se hai alguna época ou etapa bonita ou alguna fea, ou con que te quedas de semejante currículum? A ver, eu penso que todas as etapas teñen cousas boas e malas, incluso as peores, quizás a mellor en Soria é donde peor estuve a nivel de lesións, ano de Covid, Filomena, cambio de ciudade de Valencia a Soria que me costou un poquinho máis, pois quizás sea mellor na que máis aprendí. Pero despois a nivel de aprendizaje a nivel fútbol, igual Valencia, porque ao final está todo enfocado para que aprendan os futbolistas, ao final é unha academia, pero despois a nivel de disfrutar, de pasalo ben xogando, eso, aquí na Estrada é donde mellor o pasei, é que se xuntaron moitos factores, ao final aínda non consideraba como un traballo, entonces era un pouco, non había esta responsabilidade que te fai pois soltarte máis, disfrutar. Había un grupo excepcional. Vamos, que facíamos aquí pinchos, facíamos aquí, de feito, esta cafetería, recórdame, a moitos pinchos que fixemos aquí. A nivel deportivo foron anos positivos, fixéramos o primeiro ano que estive aquí, fixéramos playoff, incluso con Tinto. A nivel de pasalo ben, de vir aquí e saber que ibas a disfrutar xogando, pois como ese ano eu penso que non pasei tan ben nunca xogando. E despois, claro, son todo proceso, o que che comentaba antes, o de Soria, o de Valencia, agora en Ferrol estou, claro, é como unha volta á casa, volver a ver a xente galega, estar cerca da casa, un vestuario que tuvemos estes anos, a verdade é que para encontrar un vestuario así unha categoría profesional é difícil, a nivel deportivo que nos estaba vindo todo rodado, eso tamén se disfruta, pero bueno, se me teño que quedar de disfrutar eu penso que como aquí que se xuntaran todos os factores. Pois é moi positivo para a verdade é que sí, para todo o número de estradense, non? E que contaras ese grupo de amigos tan chulo. Sí, eu penso que aquí que ao final que é un contexto bonito para vir a xogar, porque ao final é tamén todo moi familiar, moi cercano e vamos, eu disfrutei, non? Moi ben. A Javicho algo parecido, porque desaparecemos de aquí, el veu dun equipo de terceira, pero estuvo moitos anos en segunda B, e pouco sabemos. Claro que a xente que nos vexa que sepa un pouco de Javicho. Contanos, eu sei que foi a experiencia toda bonita, por todos os que tu vais. Bueno, un pouco que dixo David tamén, hasta incluso de épocas malas ou de momentos malos das temporadas, pois se aprende. A veces dos que máis, bueno, a mí eu marcheme daqui, estuve no Estradense, estuve no Compostela, estuve no Cerceda e despois a partir de aí pois, estuve en segunda B, pois no Mirandés, na Cultural Leonesa, no Marbella, en Roquetas, ali pois foi onde máis me sentei, pasei de estar ano a ano en cada equipo a sentarme en Roquetas, pois a vivir ali 8 anos. Bueno, chegou un momento no que, bueno, xa tiña ganas de volver a casa. Aquí no Estradense era unha posibilidade de volver ao equipo e, bueno, pois para mí foi maravilloso poder volver a casa. Eu non pensaba nin por asomo que fose a xogar 10 anos máis no Estradense desde que volví. Bueno, tuve a sorte de que o Estradense me permitise por un lado, de que as lesións me respetasen por outro, e ao mesmo tempo pois, poder disfrutar, creo que dunha época dorada, maravillosa no Estradense, na historia do Estradense. Bien, a Chaguiño vamos a preguntar algo daquela época. Vamos a dicir á xente que nos ve como viñemos a entrenar de Santiago, pero está estudiando,
Porque tiñamos 19 anos, Se me dá. 20 anos. Como viñamos a estrada a entrenar, dille esta xente. Me dá risa. De Santiago a estrada hai 26 ou 27 kilómetros. Había. Bueno, había. Porque eran as carreteras. A nós nos viña a buscar un Land Rover do Ayuntamiento a calle da Rosa, Santiago. E o Land Rover atrás estaba adaptado e tiña a cada lateral tiña un asiento. E ali vimos o que lle tocaba de vir diante co chofer, pois viña tranquilo. Pero non sei te digo, se había 26 km nos facíamos 30. Porque os outros kilómetros era de facer estes na carretera que alargaba. Chegábamos aquí ao entrenamento mareados totalmente. E un día, outro día, moitas veces, moitos eu buscaba a maneira de non vir no Land Rover. Pero bueno, despois, cando nos fomos acostumbrando, pasábase de se montábamos todos. Chegábamos aquí, entrenábamos e Con fame. íbamos. A veces non, porque despois conto vos outra anécdota que hai de moi boa. Pero no trayecto hacia Santiago. Sí, volvíamos, pois, xa pola noite había por ali unhas fincas que tiñamos manzanceiros acojonantes manzán para dentro comendo manzáns no... Na baixada de Valoira. Sí, ali paraba. Sí. Son... Me acordo moito daquela época. Como acompañei para min que non se me borrou porque eu estaba moi contento aquí na estrada. Indo que o primeiro ano tuve os mínimos problemas, despois xovei 4 anos, os outros 3 anos, e marchei daqui, pois porque ascenderon a terceiro Vista Alegre e me... Sí, e como estaba ali, non tiña moito tempo para desplazarme, porque eu estaba con o irmán nunha cafetería, tiñamos turnos, eu, claro, por non molestar aos compañeiros, a veces se me facía moi fastidiado ir a entrenar, pero bueno, funo levando hasta que deixei a cafetería e me preparei as oposicións á universidade, entrei ali. Bueno, moi bien. Despois foi tranquilo. Aquí o tema era o viaxe. Pero aqueles viaxes ademais eran de chistes continuamente. Aquí, aparte se nos variábamos polos chistes, pero o coche aquel se non facía 30 e pico de kilómetros de un lado para o outro. Bueno, non sei, con riesgo. O conductor, creo, podemos decir quen era, porque era moi conocido, era boa persona. Viña Luciano Quinteiro a buscarnos, non sei se vos acordades bueno, vos non sei se ven así. Despois ten vido o fillo, pero mareábamos máis co fillo que co pai. Sí. Bueno, tamén a carretera non estaba. A carretera, horrorosa. Bueno, pena. Ti tamén foi un que tuveches moitas etapas no Estradense, sobre todo, con cantidad de entrenadores, de xogadores, de presidentes incluso. Quedaste con algo, con alguna cousa máis positiva que outra? Non, bueno, fixeches, pois, vivín xa varias categorías na Estradense, terceira, cando baixou a primeira regional, tamén o regreso a preferente, e, bueno, na verdade que vencía un pouco na vida. Quedaste con as amistades que faz do fútbol, e, bueno, se destacar algo, destacaría casi a primeira etapa, non? Cando debutei con Dazoiro no Estradense, que estaba en primeira división, e, bueno, os equipos de antes non son como, digamos, como a media de edad que hai agora, non? Antes os equipos en terceiras solía haber xente moi veterana, o sea, sí, de 30 para arriba, e, bueno, prácticamente éramos eu e outro, bueno, estaba Lamiña Blanco e eu, sí, éramos os máis novos, Pepe Rico, pero o resto pois xa tiña edad, pero bueno, pois ese ano tamén, bueno, veu xente que xa xogou en categorías superiores, bueno, estaba David, estaba Ceo, sí, pois aí fixamos uns anos bastante bons, e despois, bueno, eu a mala sorte do descenso e eu outra vez, pois, volver á realidade e volver outra vez a recuperar, pero bueno, a pouco máis te queda é iso, as amistades e os amigos que estaban no fútbol. Moi ben, e pois vamos a preguntarle a Gamarra como llegaste hasta aquí.
la gente no sabe. Los que nos van a ver no saben cómo llegaste aquí. Explíquenos un poco. Bueno, me contactó mi representante y me dijo que sí quería probar la tercera gallega y me vine sin pensarlo, la verdad. Ya jugaste en varios equipos. Sí. En El Viveiro. sí, pero digo, anterior en Madrid no tuviste que jugar en Sí. juveniles o... Cantera del Leganés, Fuenlabrada, Móstoles. Y aquí te gustó venir a la Estrada. ¿Qué pasó? Siempre me dijo, después del año que hice el año pasado, Sí. me dijo que sí que quería seguir jugando aquí. Me dijo que el Estranés estaba interesado. Me puse en contacto Y y ya está. aquí estoy. Muy bien. Bueno, David, as lesións respetáronche? Pois históricamente sí, moito. Últimamente foi aí unha rachiña de uns meses, o que pasa que eu espero que vistos atrás dentro duns meses ou dos anos, pois se queden eso, pero sí que, por exemplo, a final da temporada pasada fracturei un dedo que eu dixen, bueno, pois de fracturalo, pois a priori non me perdía moitos partidos porque foi en maio, Sí. pero empecé aí un pouco a rastras esta previa e tal, pero bueno, eso por lo menos ha recuperado. E anteriormente a verdade é que de momento, bueno, non tuve ninguna lesión grave como moita xente que ten un senzado ou Aquiles ou estas cousas que te poden sí que deixar tocado de verdad. En ese sentido sí que bastante sorte. Bien. A Javicho, voy a preguntar la etapa ahora túa de aquí no de entrenador, sino de xogador. Creo que cada vez foi un pasiño máis hasta chegar a fase de ascenso, non? Foi bonito. Sí, home, claro que foi bonito. O primeiro ano, a nivel personal, o primeiro ano foi quizá máis difícil porque eu viña, a pesar de que viña de xogar algo alá, o último ano, pois viña a estar algo máis parado na última etapa, e se me costou o primeiro ano non xogar, pero sí que a nivel de molestias, eso sí me costou. A raíz de aí, pois as cousas a verdade que foron a mellor, cada ano conseguindo obxectivos, bueno, cando se conseguiu subir co equipo a terceira, para min era como non, pois bueno, algo co que ca ilusión que eu viña de volta para a Estrada. Sí. Ao final, bueno, viña para xogar na casa, para xogar con amigos, para xogar no equipo do meu pobo, no meu equipo, pero ca ilusión de poder ascender o equipo. Cando se conseguiu o ascenso era como que, bueno, pois mira, Sí. pero, bueno, pois o futuro ainda deparaba máis cousas, conseguimos xogar a fase de ascenso a segunda ref, que quedará aí, esperemos que non sea, por suposto, a última que xoga o club, e, bueno, hasta o ano pasado que tocou poñer punto final a unha etapa moi bonita, unha volta moi bonita. Moi ben. A Chango vamos a volver a esa etapa, a esa época. Conta ya sentar unha anécdota, algún chaval que sepa que anécdota se algunha tes. Bueno, en primer lugar vou decir que o carallán do equipo era eu. Yo sabía. Formaba todos os chalés, non me acordo, un partido que fóramos a xogar a Celanova, creo que era Celanova, e nos entrenaba Mauro Merrellas. E eu tiña moita amistad con Mauro Merrellas. No restaurante onde paramos a comer, chegamos e estaba unha mesa montada con 8 botellas de agua encima da mesa. Eu a ver aquilo dixen ya ao porteiro, que era César. César, ti ves eso? Moi ben. Eu creo que non vou comer aí. Creo que xa para nós estaba esta mesa. Nós tínhamos costumbre de tomar un pouquinho de viño. Tampouco era... E dixenlle a Mauro Merrellas, Mauro, eu vou comer pola miña conta, porque vexo que iso, eu estou acostumbrado a comer a tomar un pouco de viño a comer, eu, se a mesa para nós, eu non vou, como pola miña conta, ainda que non xogue. Que por aplicarlo, non era en plan... bueno, salimos, damos unha volta, e cando volvemos, non había ninguna botella de agua na mesa e había 7 botellas de tinto. E claro, me ocurreuse unha carallada. Pullín, abrín unha botella, pedindo ao señor unha botella, botei unha pouquiña de... Chamei aos compañeiros, colled a copa, vamos a brindar porque hoxe vamos a xogar con alegría. Ganamos un 0. Todos os días colled a copa e xogamos con alegría. As botellas non se venderon máis que 2, pero algo de eso. Pero hai algunha máis.
E algunhas máis, sí, algunhas máis. Unha anécdota de Cambados, aquí o Goldar, o Antonio, nos prometera 3.000 pesetas de, si lle ganaba, 3.000 pesetas de prima, si lle ganábamos ao Cambados, máis a prima do equipo. Chegamos a Cambados e nós con nós un xogador que lle gustaba moito os pasteles, Borrazás, que chamaba. Creo que era Borrazás. Sí, que era Borrazás. El, peseta que tiña, peseta que iba a comprar pastel. Entonces chegamos alá, un minuto, sei, 70 ou 80, xa, faltaban 20 minutos para acabar o partido. Cambados 0, Estradense 3. Non salió, andaba o rapaz, non me voy a poner con pasteles, 6.000 pesetas por detrás, andaba loco. Entonces hai unha xogada, eu saco o balón da área, marchome con el, recorto yo, marchome, paso de medio campo, quedome só diante do portero, sinto alá ao final. Estábamos señalando penaltis. Penalti contra nós. Contra nós. 3-1. Outra xogada así, tal, outro penalti, 3-2. E os rapaces, dos pasteles, dicían, ai, caralho, me voy a quedar sin pasteles, nos van a remontar 3-3. Empatamos o partido 3-3 e non nos ganaron, pois porque non quiso pitar o árbitro ali outro penalti, porque nos ganaban e quedaba sin pasteles. Nos pagaron a prima igual, Bueno, acabou o partido e nos vestuarios do Cambados. Bueno, quedaba, tiñan así un muro para as duchas. Para entrar. E abrir a porta, víase todo. Entón o Mago desde ali, estaba Mago Merrellas, que era un entrenador, estaba agarrando cos do Cambados, e unha pedra así de grande volou, e botei a man aos pelos ao Mago, tirei por ele, se estragouse ali, que é o da violencia, que falábamos antes, que non debe de existir nin directivos, nin nada, que sean así violentos. O Mauro ano seguinte estaba entrenando no Cambados, pero non ten nada que ver, porque pudo quedar sin vida por culpa daqueles, e o árbitro saleu dali por culpa daquela xente de Cambados, porque era moi violenta. Xente de Cambados, Tiña mala fama, sí. sí, moi violenta. Bueno, que é o que máis te gustaba ao practicar o fútbol? Pena, En competir. competir. Sí, eu non era moito de entrenar. De entrenamentos era cumplir. Ir a xogar os domingos, non entrenar. O máis bonito é, bueno, a verdade que sí, Quedaste con eu eso. era moi competitivo neso. Se cadra pola semana o mínimo non, para que o entrenador non me berrara moito, pero O sea, sí, xogar, entrenar. pois sí que bueno, que sí que se disfrutaba e sobre todo, bueno, se ganaba xa era. Pero sí, entrenar non, pero competir é o que máis me gusta. Y Gamarra lleva un año en Galicia y 10 partidos de más aquí. Ya conoces un poquito la tercera, ¿no? Un poco. Los equipos, más o menos. ¿Y cómo ves el Estradense? No está dicho, ¿eh? Pues la verdad es que tengo buen equipo, buen ambiente en el vestuario y nada, con ganas de darlo todo y de seguir sumando puntos. Es un Estradense fuerte, regularcín. No, la verdad que yo con otros equipos que hemos jugado contra ellos, Bien. no sé, bastante bien. Bueno, para David, que, bueno, eu creo que xa cho comentei que eu estuve vivindo 3 anos en Ferrol, en Serantes en particular. Houve unha época en que deixei o fútbol, foron 2 anos, mentre estuve de maestro lá, e vivín moito o ambiente ferrolano, o ambiente futbolístico, era dos que iba ao Inferniño e iba ao fútbol. Pero para a xente de Ferrol, que era pouca que iba ao fútbol, non era moita, o que facían era comer temprano, xogar a partida de dominó, se cho dixe, me parece, e logo ir ao fútbol, eso era sagrado para eles. Pois se miro a Malata, eu creo que a hora da Malata non hai bares, me parece, que cambiou un pouco ese ambiente. En cambio, vexo ahora moita xente no fútbol, que, moito máis que antes. Bueno, será polo ano que fixense o ano pasado, Sí, seguramente, non? a ver, é certo que ao final no Inferniño, que ao final estaba no centro,
eu penso que eso que sí que facilita moito que a xente pois poder disfrutar do fútbol, non? Pois poder ir ao estadio andando, poderte tomar algo cos amigos, quedar, facer un plan antes do fútbol, non ter que ao mellor ir en coche, en inverno se chama máis aquí en Galicia, eso, pois facilita un pouco que é o ambiente e crear eso, Sí, esas emocións tamén de xuntarse xente e demais. Pero sí que é certo que na Malata non hai moitos bares cerca, ni moito menos, pero a raíz xa fai uns anos, xa fai 3-4 anos, cando quedamos aí en playoff eliminados contra o Nastic, que foi en Vigo, que se desplazou bastante xente, aí como que se empezou a crear hai un sentimento de xuntarse cada vez máis xente, como que a xente se sinteu identificada un pouco, creo que co equipo. O ano seguinte foi espectacular, ganamos a Liga, ascenso, o ano pasado, primeira volta acabamos en ascenso directo a primeira división, entonces eso todo tamén fai, claro, que agora unha tenda oficial abriu no centro de Ferrol, que tamén vas pola calle ahora e os nenos van con camiseta do Racing, os adultos igual. sí. Al final vaise creando pois un ambiente pois idóneo para pois facer plans, pois a onde vas? Pois o domingo xogo Racing, vou a facer este plan, veña, pois eu tamén. Entonces vai sumando, e a verdade é que ahora pois récord de socios estes últimos anos e bueno, esperemos que Sinteste moi querido en Ferrol, ti? Eu estou, a verdade é que estou moi a gusto, Sí. moi a gusto. A ver, viña de estar 2 anos fora e para min foi como un pouco volver á casa. E agora estou vivindo ali no centro, a ver, quedamos 3 xogadores desde que eu cheguei, quedamos 3, entón tamén como que son dos que xa estaba fai anos, a xente xa conoce a máis xente, aos traballadores do club, ao vivir no centro por relacionaste máis cos aficionados, e a verdade é que estou, encantado nese sentido. Bien. Me alegro un montón disso. Moitas gracias. Zabichu está vivindo unha vida un poquinho nova. Ese tándem Zabichu-Manti a mí encántame. A proposta que me dixo o presidente é máis usada, pois gústame porque ser da casa pois para llevar a buscar fora, e hai na casa. Como ves toda esta nova etapa tú, entrenador, como ves o equipo, un poquinho así? Bueno, xa o dixen no seu momento, eu encantado de que o club nos dera a oportunidade os dous xuntos, poder estar tamén da man de Manolo Blanco, que ao final é outro home tamén da casa, non solamente desta etapa, senón de moitas outras, levou moito tempo. Pero bueno, para non ser pois agradecidos pola oportunidade, porque non é sencillo que a xente que non ten experiencia, pois que lle den a oportunidade de empezar entrenando en terceira división. Sí. En ese sentido, pois ilusionados. As cousas empezaron ben, tratar de seguir traballando para que sean igual de ben. Sabemos que non todo vai a ser ganar e que habrá momentos malos onde habrá que salir xuntos deles, pero bueno, contento, adaptándome a esta nova situación, aprendendo cada día, bueno, e tratando pois de devolver de algún modo a confianza que depositaron en nós con traballo. Perfecto. Moi ben. Chago deixou de xogar temprano, moi cedo, pero entrenaste algo por aí. Sí, eu empecé a sacar o título de regional con un compañeiro meu, con Garea. Que xogou aquí. Xogou aquí no Estradén. Co difunto Garea, máis con Urbano. Tamén empezamos a sacar o título en Santiago. E o primeiro equipo que collín anduve con os juveniles ali de Santiago, ali do barrio. E o primeiro equipo que collín o Dubra, na terceira nacional, que subeu a segunda por casualidade, empezou na Liga do Sar. E cando me puxeron, cando empecé a entrenar o equipo, había 72 xogadores no campo. O maior tiña 47. Había juveniles, moitos juveniles. Claro, entón empecé a desfacerme. Mandei uns para o Porto Mouro, outros para o Sevestre, e quedeime cunha plantilla, bueno, bastante
bastante grande, porque o que estaba esperando era os juveniles. Aquel ano fomos campeóns, ascendimos a A segunda. Segunda regional. a preferente, a terceira que había antes. A Serie A. A xogar contra o Compostela, contra o Arosa, contra todos eles. Era a preferente, que Vale. era única, pero toda a preferente, a preferente sur antes era a preferente. Era a Serie A, eso. Vale. E montei ali un equipo moi grande. Marchei dali ao acabar e desaparecín porque senón acababa ali, porque ali era todo festas. É un pueblo moi Moi festeiro. festeiro. Ali xogaba con 7 baleatos, 8 guilles. Sí. E iso foi eliminando pouco a pouco. Entrenábamos 4 días a semana, que non lle gustaba moito, pero moita física. Cheguei a montar ali un equipo de casi un 90, unha media dun 90. O campo era pequeno. E nós onde xogábamos mellor era fora, os campos grandes. O campo era sacar de banda, tocar ao Juan Baleato, que xogou no Compostela. E o outro, despois xa se metían esto, metían os compañeros. E si goleábamos, pero xogáramos mellor fora. Moito mellor, xogábamos ao fútbol. Incluso che podo dicir que unha vez contei en Arzúa 27 toques, pim, e pa dentro. Me dice o presidente, Chago, que pasa aquí? A mí non me botes a culpa. Que cousa de... Bueno, ben, oye, Ben, experiencia bonita. deixei moi ben, pasei ali moi ben. Despois, ando ben con outros equipos, ando ben no Puebla. Entrenei no campo rapado con Fernando Vázquez, o entrenador, Sí. xogador, Sí. que estaba moi contento comigo, se nos dábamos moi ben, que incluso podo facer unha anécdota. O segundo entrenador do Compostela, que lle chamaban Gavilei, Sí, compañeiro meu. era compañeiro meu. Lle dixen, dille a Fernando Vázquez que se me pasa un plan de traballo para 3 días para un equipo de... E un día, outro día non me pasaba o plan de traballo. En ese tempo fun elaborando un plan de traballo preparado. Tanto carreira continua, tanto tal. Enseñei a Gabi, colleu e place, e fixo moitos entrenamentos Fernando Vázquez con aquel plan de traballo. Eres vivo. Mira ti. Ao revés. E ben, despois, outros equipos, estuve no Silleda, con outros 2 hermanos que tamén había xogado con nós, os hermanos Aguirre. Aguirre, sí, ben outro. Sí, e ali fixeron unha putada, pero bueno. Bueno. Voltaremos a contar. Podía contar, pero non era o caso, non. Éramos rapaces, pero... E despois estuve outros equipos por ali cerca, a ver, Mirán, Sí. pero xa, para pasar o tempo. Sí. Acabei deixando o fútbol e montei un equipo de atletismo no Villadoiro, de rapaces. Sí, rapaz. Estuve campeóns gallegos, Sí. de atletismo, Sí, eu sei. escolares, campeóns gallegos escolares, equipos de... E me correra aquí unha vez na estrada, o equipo aquel correra Milladoiro, aquel primer trofeo tal, Milladoiro. Pero, sí, despois deixei-no porque era moito. Bueno. Xa non me chamaba, xa... Sí. Además, xa estaba... Xa tiña... Se cansou un pouco. No, tiña bastante traballo, porque é unha universidade que, conforme entrei, cheguei, nos últimos anos, tiña a jefatura dos asuntos económicos da facultade e levaba moito traballo. Eran moitos millóns que se manxaban ali en investigación, proxectos de investigación había ali millóns. Entón, me dediquei ao traballo. Pois, pena, como concejal de deportes, vamos a pedir unha opinión. A ver, que nos pode sugerir. Tú atento, a ver que nos dices, concejal. Si nos dai algo extra. Bueno, dinos algo, a ver, que nos, ou a xente, os chavales, ou a directiva, ou a nosos maiores, que consello nos podías dar? Bueno, consello, saber,
a verdade que este ano empezamos ben a temporada e, bueno, pois nada, o equipo siga luchando, que eu, como diga Gamarra, pois vexo este bo equipo e podemos estar aí arriba. E, bueno, pois como concellar, pois, bueno, destacar o que é tamén a labor que fai a directo. As gracias tamén por invitarnos hoxe aquí, bueno, pois o que máis hai que destacar é a labor que fai a directiva, porque, bueno, o Estradense cumple 100 anos, iso quer dicir que moitas directivas pois xa pasaron polo club e, bueno, pois esta directiva que está agora, pois, bueno, a labor que está facendo ahora co centenario e, bueno, tamén o equipo que fixo este ano, pois, bueno, todo o que está facendo, bueno, as camisetas, este acto, bueno, a verdade que o nome da estrada pois está indo por todo Galicia e, bueno, o viernes o campo estaba, bueno, a verdade que debe ser 2 días que máis xente houve aquí no novo municipal e, bueno, pois ese ambiente, pois, bueno, pois é gracias a directiva e aos xogadores, bueno, entonces, bueno, eso hai que destacar esa labor. E, bueno, futbolísticamente, pois, bueno, a temporada é larga, como dixen, empezamos ben, bueno, temos aquí un pequeno bache de resultados, pero, bueno, sei que o equipo está xogando ben e pode ser dar outros resultados. E a liga que é moi larga e hai que luchar hasta o final e, bueno, despois xa nos colocará donde teñemos que ir, donde haxe que estar, pero, bueno, que non perdan a ilusión e tampouco a xente, animar a xente que veña aquí ao municipal, que, bueno, eso sí que é verdade que nos últimos anos, pois, bueno, está vendo un montón de xente e moita culpa dese, pois, tamén non ten a directiva, que está traballando, pois, todos os días e dispoñendo de tempo os seus traballos, tempo libre, para que, bueno, os rapaces estén contentos, os entrenadores, e esa parte, pois, bueno, a culpa do bo facer, pois é deles, non? Entonces, bueno, Algo desas palabras oíñas eu ao director deportivo do Estradense, casi es mismo que a ti. Así que o tempo pondrános no noso lugar, o equipo vai ben, máis ou menos son palabras túas, es que... Sí, nova temporada. Agora sí que é menos en Galicia, xa parece que se nota menos o clima, pero, bueno, antes as temporadas, pois sí que viño o inverno e eran duras, non? Hasta que pasaba, pois, febreiro, cando viña marzo, que xa empezaba a mellorar o tempo, pois, bueno. Pero, bueno, a verdade que agora, pois, o tempo tamén cambiou e xa os entrenadores e os preparadores físicos tamén xa cambian tamén a forma de preparar. Entón, bueno, a ver onde chegamos. Vamos a ver. Gamarra es un goleador, bueno, llevas 5 goles, me parece, de partidos, bueno, está mal. Y te pido un detallito yo a ti en el campo, es que le ofreces tus goles a alguien o haces algo. Sí. A mi abuelo. A tu abuelo, ¿no? Sí, yo necesité algo en ti y parece que me di cuenta de algo. No sé lo que es, pero como si destinabas el gol hacia... Se lo mando para el cielo. Muy bien. Bueno, es una pregunta muy emotiva, pero te voy a hacer otra preguntita. ¿Qué objetivo te gustaría alcanzar este año? ¿Qué es? A mí, sinceramente, por gustar, me gustaría quedar primero y ganar la liga. Que se consiga, esa es la cosa, pero yo creo que quedar entre los 5 primeros estaría bien. Estaría jugar la fase de descenso. Exacto. Pues eso sería un alegrón para, yo creo que para todo el mundo, hasta por la afición y para el pueblo. Para todos. Bien, vamos a hacer la última pregunta, David. ¿Qué le podrías decir ti? Porque os nenos ven xa lágrima. E los que máis estamos aquí, pois é o que máis alto estás deportivamente. E os nenos miran para ti e falan de David, que xogou no Estradense. Que dirías ti a un neno que empeza? Dirías de algo? Para disfrutar, para pasalo ben, ao final eu paso ben cando xogo, é certo que cando se convirte ao mellor en traballo, pois xa vai un pouco máis alá, pero o que falaba antes aquí, hai un contexto magnífico para xogar ao fútbol, escolas de fútbol, que ás veces pois incluso nos podemos centrar ao mellor en que este meteu 3 goles e que quedaron tanto. Ao final eu penso que os nenos que disfruten de facer deporte, que disfruten de xogar ao fútbol, que estudien e nada, que ao final agora tamén é certo que as novas tecnoloxías moito tempo
o mellor pásalo pois co móvil, ca PlayStation, con isto, e ao final que a esencia que está fora é disfrutar do deporte, eu creo. Penso como a ti. Pensamos todos como a ti, me parece. Pero é difícil aplicalo, é nós mismos, porque a min pásame que ao final colles o móvil e ibas a mirar a facer unha cousa e cando te des conta pasaron 5 ou 10 minutos e sigues co móvil facendo outras cousas e non fixetes ainda que tienes que facer. Entonces estamos metidos ao mellor un pouco no mundo este xa virtual e ao final os nenos que disfruten xogando fútbol. Bueno. Houve unha época aquí no Estourense que, non sei se foi a época de Zabicho como xogador, non sei se coincide con Zal, non sei con quen máis, que fixeche unha temporada moi boa. Creo que vos ofreceron un minifútbol e os cartos que se facían eran para vos. E fixechedes unha excursión a Mallorca, me parece. Sí, correcto. E, bueno, non sei, algunhas cousas que pasaron en Mallorca, por exemplo, un xogador non sabe onde quedaba o hotel quando non foi co hotel, pero dices que é unha experiencia moi bonita, Bueno. que se poida contar. Sí, claro que sí. Casi todas se poden contar. Se non sería preocupante. Bueno, si foi a raíz de conseguir salvarnos, creo que na temporada, creo que na 2003-2004, conseguimos salvarnos no último partido de Liga contra o Salceda de Caselas, fora da casa. Creo que ganamos a la 2-3 con 3 goles de Juan Torres. E entón, a raíz de aí, pois, sí que os xogadores organizamos o minifútbol e con esos cartos que se fixeron, pois, fomos a celebrar a permanencia todos a Mallorca. Creo que foron 4 días ou 5 días, non sei, non recordo, 4 ou 5 días. Bueno, todos alá. Pois a verdad que o pasamos moi ben. Había, que che poida contar, bueno, había o grupo dos que éramos máis xóvenes, que estábamos máis por salir de festa, e despois tiñas o grupo que alquilou o seu jeep, que eran 4. Aquí creo que hai algún que estaba presente. Creo que algún estaba presente. Non me acordo moi. Alquilaron o jeep, dedicáronse A ver Mallorca, Portobela, e cruzábamos. Había unha hora na que nos cruzábamos. Eles marchaban e nós chegábamos para... Está ben. Bueno, a verdad que foi un ano, era como para celebrar por todo o alto que conseguir salvarse ese ano na última xornada. Sí. Creo que Manolo Blanco e Lamiño colleran o equipo a final de temporada. Bueno, ben merecía unha celebración esa salvación. Está ben. Bueno, non te molleses moito, No, le díxerme algo que se podía dar a contar. Comíamos os bocadillos ali en Soutelo de Montes, non? Comíamos nos entrenamentos. Nos entrenamentos salíamos con fame e había unha taberna ali frente e tiñan uns bocadillos especiales, como decía el, langarín con jabugo. Que carallo é eso? Non sabíamos que era. Sabíamos que era un pouco de carne no medio do bocadillo con os pementos, con non sei que, o paisano, era un paisano máis simpático. Vamos ao langarín con jabugo, diciendo, pero que é eso? Ti vete aí. Tomaba o bocadillo e sei que sempre que salimos os entrenamentos, ali tiña o bar cheo de bocadillos, tiña para despachar bocadillos de Víctor Casal, Garea, o todos. Penas, Estás referindo ao bar que había na Bayuca. frente a Bayuca, un bar pequeniño, que había... Paisano. Sí. No. Que va? Anterior. Era unha tasca. Era unha tasca pequeniña de dous señores maiores, un matrimonio maior, O paisano era... pero non nos acordamos como se chamaba. No, o nome O señor Delfín chamábase. Delfín, me parece. O señor Delfín, sí. Delfín. Pois sí, temos un gran recuerdo de E non nos dicía que levaba o que dice langarín con pero non sabemos o que é. Non sabíamos o que é. Busquei no diccionario, non me sale. o quisico. O bocadillo estaba... O bocadillo estaba... Joder, daba un... Bueno, para acabar, arrepínteste de algo na túa vida deportiva? Pena. Non me arrepinto. Todo foi. O único, a edad que o deixei no tamén xoven con 28 anos, bueno, igual ou hubiera xogado por máis. Pero disfrutaches en veteranos. Sí, Non. tiña a Víctor Lomba de entrenador. Sí. Sí. E Sempre fixeches o que quixeches. Sí. Antes tanto, ti regateabas. non lle facía, Moito caso non sabía. pero pasábamos. Vámonos ben, sí, foi unha época bonita. Esta é unha pregunta moi difícil.
¿Cómo es la movida estradense? ¿Cómo es? La movida estradense. ¿Sabes algo? No. Para nada. Te lo pregunto porque creo que sabes poco. Digo, porque nosotros, los de antes, venimos a jugar a la Estrada y nos quedamos aquí. Por ejemplo, yo. Y hay chicas bonitas en la Estrada. Las que están muy sujetas. Sí, alguna he visto, pero... Poca cosa. Sí. Hay que cambiar de sitio. Hay que cambiar de sitio. A mí no. No, a ti non te enganchar. Bueno, tiña aquí unha pregunta máis para Javichu, que era algo que te quedou sempre na túa memoria. Quero echar unha cousinha do fútbol. En da túa memoria quedou che algo. Bueno, así como recordo, sempre vou recordar que eu para min creo que hai dúas cousas que marcaría o ascenso co Callobre, a Liga Nacional Juvenil e o ascenso co Estradense. Para min incluso máis que a fase de ascenso. Para min son dúas fechas que tuve outros ascensos, a segunda B, Sí. pero creo que son dúas fechas que sí me quedaron marcadas porque ao final é cos equipos que eu sempre dixen, os equipos do meu corazón, e conseguir objetivos cos equipos que de verdad queres, creo que non hai nada máis bonito que eso. E despois, como anécdota, quedaríame ca afición do Mirandés. Cando eu cheguei a Miranda, eu era a primeira vez que iba a xogar un equipo de segunda B, eu viña de estar xogando, pois, bueno, xogar aquí no Estradense, no Compostela e no Cerceda. Ao final ao campo iban 200 personas, 300 personas. Sí. O primeiro día que cheguei a Miranda, que veu meu pai e me acompañou, me dan o piso para donde eu iba a vivir. Sí. Entonces yo digo a meu pai, bueno, vamos a ir ao supermercado a comprar algo porque bueno, estaba vacío. Entón chegamos ao supermercado o primeiro día e xa na cola do supermercado empezan a tocar no lombo que, si, ti eres Javicho. Eu xa meu pai xa dicía, onde te metiches? Que xa, claro, eu non conocía ninguén, non tiña nin idea deste mundo. Sí. Pois, eso foi un venres, o sábado vamos a adestrar, había 600 personas vendo un adestramento, eu dicía xa, bueno, pareceme que a afición do Mirandés é increíble. A min ese ano xoguei ali, despois fun a visitala noutras ocasións, co equipo en terceira división, viaxaban miles de personas co equipo en terceira división, era impresionante. A mí me sorprendeu que non conocía o pueblo, non conocía o equipo, e me sorprendeu, é un equipo que o que sempre lle desexarei o mellor. Un recuerdo. Bueno, pois vamos a deixar esta reunión. Eu sou encantado de tervos vos aquí. Sobre todo agradecervos que viñades porque David fixo un sacrificio súper que vir de Ferrol, Iago, o Chago desde Santiago, os demais estamos por aquí, pero, bueno, pois podíamos estar en outro sitio, non? Entón, darvos gracias en nombre da directiva do Estradense por este momento, aprendemos un poquinho máis, os nenos van a saber algo máis de vos, e nada máis, hasta que nos vexamos. Gracias a vos. Un placer. Gracias. Bueno.